nas ondas do mar de Vigo, e mexe unha loira vela nos teus brazos o abrigo, na túa fronte unha estrela. Bos días a todos e a todos dende a Radio Carcamán do Torreilla. Hoxe temos un programa moi especial, algo que nunca fixemos. Temos convidada a unha compañeira que estivo moitos anos con nos, a profesora, que estuvo en infantil, e hoxe visitounos para volver a recordar a todos os seus pequerrechiños e pequerrechiñas, e vamos a facerlle unha entrevista moi especial con motivo das letras galegas, e ten aquí os seus pequerrechiños de infantil. Queres decir hola? Hola. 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 Temos por aquí a Lara, a Lucas Rial, a Manu, a Nuria, a Mara, a Lía, a Elba, a Alex, a Enzo, a Xoel, a Mario e a Carme. Como estades? Ben. Todos ben? Sí. Agora que a profesora temos por Santiago, alguén lle quere preguntar algunha cousiña? De que tal lle vai a Sara? A ver, Mario. Onde vives? Vivo en Santiago, como antes. O que pasa que agora, claro, mudeime para ali, mudeime de traballo e acerqueime a casa para poder traballar ali máis cerca de onde vivo. Pero lembradesvos o ano pasado que fóramos... non, o ano pasado non, foi hai 2 anos, que fóramos a Santiago, que fóramos ao Museo do Pobo Galego. Pois eu vivo xusto detrás. O sea, ali ao ladiño. Que tal che vai no teu cole? Mira, estou super contenta, porque os nenos e as nenas son estupendos como a vos igual. Pero boto vos moito de menos, de verdade. E antes de que continuemos, quero acordarme aquí que hai 2 nenas que me estou dando conta que non están. Entón, o gallais coiten este programa, mandamoslle un bico moi grande que eran parte do noso equipo. Acordadesvos? Sí. Quen eran? Adela e Emma. Un bico para vos. Que máis? Quere facer algunha pregunta? Eu. A ver, Lucas. En que cole traballas? Traballo nun cole que é do Concello de Santiago, pero está nunha aldeiña. Está a 10-15 minutos da miña casa, entón non estou no centro. Iso gústame moito porque me recorda un pouquiño a este. É un cole onde hai moita natureza, e é un cole pequeniño, e chamase CEIP Mestre Rodríguez Xixirei, adicado a un mestre que houbo. Un cole moi chulo. Pois mirade, si queredes, podemos comezar e llevamos a preguntar a Sara, porque este domingo se celebra, que se celebra este domingo? O Día das Letras Galegas. E a quen se lle adica este ano? A Begoña Camaño. Pois temos a sorte de que Sara foi moi amiga de Begoña e compartiu moitos momentos con ela, entón vamos a ter a sorte de que alguén nos pode contar cousas moi realistas de Begoña Camaño. Así que fixeron un par de preguntas. Estades preparados para facelas? Sí. A ver, empeza Lucas. Onde vivía Begoña? Begoña vivía en Santiago, que foi onde a conocín eu. O que pasa que Begoña realmente era de Vigo, do sur de Galicia, dun barrio moi coñecido que se chamaba o barrio de Calvario. Ela sentíase dali, aínda que vivía en Santiago, estaba moi integrada en Santiago, ela sentíase de Vigo. Lembro que me decía que moi guai Santiago, pero cando baixaba en tren e se abrían as portas e olía o mar, que decía, aquí está a miña casa. E houve unha temporada que foi a vivir a Euskadi, porque tiña unha parella que era de Euskadi, do País Vasco, e viviu en Vergara. E logo, tamén, viaxaba moito a Venezuela, comprou ali unha casiña cunha amiga nun sitio que creo que se chamaba Chiribiche ou algo así. Pero tiña o seu sitio onde estaba vivindo de maneira habitual era Santiago, ali na zona bella, polo barrio de San Pedro, ali ao lado. Que destacaría esta súa forma de ser? De Begoña, que destacaría? Pois era unha persona brillante, era unha persona que era todo alegría, tamén tiña carácter, Si algo lle parecía mal, era unha persona tamén ben rabuda, así como os da illa, pero era unha persona cun sentido da lealtade, culta, cálida,
intelixente, conciliadora, era unha persona maravillosa. Era, como amiga, a mellor que podes ter. A que se dedicaba Begoña? Pois unha cousa que eu descubrín bastante tarde é que Begoña, os seus estudios foron de maxisterio. Begoña estudiou para ser mestra. O que pasa que estando en Vigo, unha vez fixeron unha convocatoria para locutores de radio ali, nunha radio pequeniña de Vigo, e ela, que era moi aventurera e que lle gustaban moitos desafíos, decidiu presentarse. Begoña tiña unha voz preciosa, tiña unha voz grave, con peso. Entón, como locutora, era unha crack. E despois pasou a Radio Galega. Foi aí cando veu para Santiago, que foi aí cando a coñecín eu un poquinho despois. Que lle gustaba facer no seu tempo libre? Mira, eu creo que o máis lle gustaba a Begoña era reunirse con amigos alrededor dunha mesa, comer, falar moitísimo e acabar cantando, porque a Begoña gustaballe moito a música. Cantaba fatal, pero sabía todas as letras. E era así, o que máis lle gustaba. Logo, gustaballe moito viaxar, gustaballe moitísimo a música, gustaballe moitísimo aprender. Era unha persona mega curiosa e gustaballe moito o seu traballo. E onde era Begoña? Pois era de Vigo, era do sur. Pero Begoña era un pouco de todas partes, porque era super viaxeira. Pero o seu sitio era Vigo. E logo Santiago, porque foi onde viviu moitos anos da súa vida, onde teceu moitas amizades. Pero bueno, ela sempre dicía que ela era de Vigo. Que cousa lle preocupaba a Begoña? A Begoña era unha persona... Begoña era unha persona que se metía ata o fondo en calquer causa que lle parecera xusta. Entón, a máis así sobresaínte quizáis foi o feminismo. Sempre foi unha muller que loitou pola igualdade. E loitou activamente dentro de grupos organizados, MNX, pertenceu á Marcha Mundial das Mulleres. Tamén lle preocupaba as injusticias que había en outras partes do mundo. Eu sei, por exemplo, que un poquinho antes de coñecela eu creo que viaxara a Nicaragua como observadora internacional para ver, a Nicaragua ou a Guatemala, non me lembro, como observadora internacional para ver que se respetan os dereitos humanos. Como xornalista tamén se dedicou bastante a denuncia de cousas que lle parecían injustas. Estuvo tamén metida en causas como, era unha sindicalista, defendeu sempre o dereito dos traballadores. Tamén houve un movimento que vos non recordades, porque vos non o lembrades porque sodes moi pequeniños, pero fai moitos anos aquí era obligatorio facer o servicio militar. Eso era prepararse para o exército. Daquela era obligatorio cando un rapaz cumplía non sei cantos anos, 18. Aquí aínda se sigue facendo a festa dos quintos na illa. A festa dos quintos creo que era como unha festa para despedir aos rapaces que lles tocaba ir ao servicio militar. E durante moitos meses tiñan que marchar da súa casa. Pois había moita xente que estaba en contra do exército, das armas, e que estaba en contra de facer a mili obligatoriamente, e ela tamén apoiou ese colectivo. Begoña estaba metido en todo onde houbera falta a apoiar, a axudar e tal. Unha das súas características e das que máis admirei dela sempre foi que nunca miraba cara a outro lado. Se tiña que volver incómoda no momento que fora, se volvía incómoda. Se vía que algo era xusto, non dudaba en apoiar as causas que lle pareceran. Que libros lle gustaba ler? Mira, eu creo que vin a Begoña ler de todo. Era unha lectora, encantáballe ler. Tamén iso se reflexa en como escribe, en como é. Porque a lectura nos fai crecer por dentro. E Begoña eu creo que era unha persona tan culta porque era unha lectora voraz. E eu sei que lle gustaban moito os libros de mitoloxía. Begoña decía, contouno moitas veces, que a súa nai de pequeniña lle lía moito, lle lía os libros de mitoloxía. E eu, cando fun a casa de Begoña, as veces que fun a casa de Begoña, tiña unha biblioteca ali, había de todo. Eu lémbrome que ela me regalou o meu primeiro libro de Galeano, chamábase El libro de los abrazos. Cando teñades idade, tendes que ler ese libro, porque define moi ben tamén que tipo de persona era Begoña. Coñecía a Illa da Arousa? Coñecía a Illa da Arousa, encantáballe a Illa da Arousa, porque tiña uns amigos que alugaban aquí entre todos unha casa cerca da praia de Garadín, que vos gusta a vos ir. Entonces Begoña
ten pasado temporadas aquí nesa casiña cerca da casa, creo que lle chaman a casa da Gamboa ou da Camboa, algo así. E tiña amigos que vivían aquí, como Uxía Senlle, que vive aí tamén cerca da praia de Gradín. Eu sei que tiña moitos amigos aquí e veu pasar aquí temporadas. De feito, unha vez regalaronlle un cadro dun ilustrador moi famoso que se chama Leandro Lamas, non sei se o coñecedes, e aí os amigos lle regalaron un cadro no que sale Begoña rodeada de amigos, con xente tocando a guitarra, nunha escena moi bonita, e polo que eu sei está baseado nunha tarde que pasou aquí na Illa da Arousa. Eu preguntei a Uxía Senlle onde foi esa merenda ou esa... E non se lembraba, non sei se foi no Monte da Bousa ou por ali pola zona de Gradín donde paraba, non sei. Pero enamoradísima da Illa da Arousa, vamos, quen non? Que música lle gustaba? Gustáballe de todo. Gustáballe de todo. E las sabía todas las canciones. Cantaba de todo. Ela, eu cando a coñecín, escoitaba, gustáballe moito Uxía, sempre se dixo que unha das súas cancións favoritas era a Lalá das Mariñas. De feito, no enterro de Begoña, Uxía cantou esa canción. E gustabanlle moito, eu acórdome de gustarlle moito a música de cantautores de Latinoamérica, como por exemplo Silvio Rodríguez, que era amigo dela, foron amigos, moi amigos, e gustaballe moito tamén a música de Portugal, gustaballe Seca Afonso, Fausto, tamén fui amigo de Fausto. E despois, ela gustaballe moito as músicas do mundo, ela gustaballe un pouco de todo. Tiña incluso algunha música inconfesable, como que lle gustaba Miguel Bosé, cando era nova. Era unha persona con gustos moi eclécticos, pero gustaballe moito ese tipo de música que vos digo. Cantabas todas, mira, de verdad, desde la ranchera a eu que sei, cantabas todas. Begoña era super melómana. Cal é a túa anécdota ou momento favorito con ela? Mira, a anécdota favorita non a podo contar aquí, pero vou vos contar unha que me fixo moita gracia. Foi unha vez que fun a cear a súa casa, porque queríamos ver xuntas unha película que a ela lle encantaba e eu non vira, que se chamaba El lado oscuro del corazón. E Begoña era moi faladora. E sabes a que me invitou a cear, Alex? A ver se o adiviñas. Algo que ten moito que ver ca illa e contigo, ca túa familia. Unha cousa que se come que ten moito que ver ca Illa da Arousa e ca túa familia. Mexilóns. Invitoume a cear mexilóns. Begoña puxos a falarme de libros, a falarme de discos, E sabedes que pasou? Que se olvidou dos mexilóns e cando fui a mirar na pota desapareceran. Porque os mexilóns e os coces demais queda só a cuncha, desaparecen. Pois creo que acabamos comendo un bocadillo. Como coñeciches a Begoña? Pois eu conocín a Begoña, estuve pensando que a coñecín, eu creo que a coñecín no 1999. Eu creo que foi por aí. Non estou segura, teño diluído, pero creo que foi por 1999. Seguro que vivimos o cambio de século xuntas, eso seguro. E coñecina porque nós vivimos unha época de Santiago que non é como agora, non había tantos peregrinos, entón había un ambiente moi bonito na zona bella, había moitos bares, había música en directo, coñecímonos un pouquiño todos. E Begoña era unha persona que era imposible non conocer, porque era unha persona con un sentido da amizade, divertida, enseguida era unha persona moi extrovertida, que enseguida falaba contigo. Frecuentábamos os mesmos sitios, tiñamos os mesmos coñecidos e por circunstancias acabamos nun momento determinado, coñecéndonos moito, porque pasamos as dúas por un momento aí de ruptura amorosa. Begoña era unha persona que era fácil querer. Coñecíla enseguida. O sea, Begoña ten 1 millón de amigos. Ten 1 millón de amigos, todo o mundo lle quere. De feito, cando foi a ceremonia, cando faleceu, ali estaba todo o mundo. O sea, quería a todo o mundo. Por que comezou a escribir? Pois mira, eu teño que recoñecer que eu non sabía que Begoña estaba escribindo. Moitos dos amigos non sabíamos que estaba escribindo. Logo ela contou, eu entereime de que estaba escribindo cando presentou o seu primeiro disco, que me invitou, e foi unha presentación de Circe, o Pracer do Azul, nunha biblioteca, nunha librería que hai moi bonita
no centro de Santiago que se chama Couceiro. Fixo aí unha presentación e fomos os amigos. Eu, Begoña, pero ti cando decidiches escribir? Pois ela contoume que, bueno, Begoña tuvo unha época na que tuvo así algunhas dificultades, estuvo de baixa e tal, e que para ela fora un pouquiño unha terapia. Pero tamén, ela tiña moitas ganas de escribir. Sabes por qué? Lara, sabes que me contou? Que ela, que lle gustaba moito a mitoloxía, eso o contou en moitísimas entrevistas. Decía que lle gustaban os libros de mitoloxía e que sempre se contaban as historias da mitoloxía tendo o punto de vista dos heróis, dos deuses, dos titáns, dos homes. E que as mulleres sempre eran como alguén que estaba por ali un pouco de decoración. Entón Begoña, cando empezou a escribir, decidiu escribir un libro que a ela lle houbera gustado ler, porque se escoitaba a voz das mulleres. Entonces, o primeiro libro fixo sobre a relación de dúas mulleres que se chamaban Circe e Penélope, e o seguinte dunha muller que se chamaba Morgana, poñéndolle voz, porque decía, non poden ser actores secundarios nestas historias, non teñen nada que decir. E fixo uns libros que tamén, cando sexades un pouquiño máis maiores, tedelos que ler, porque son libros que hai que ler. Non sei se nos queda algunha pregunta por aí. Bueno, pois que sorte, porque gracias a Sara, pois coñecemos moitas cousas de Begoña que non veñen nos contos, nin que non nos contan en ningún sitio no que busquemos información de Begoña, e a veces esta sorte hai que aproveitala, porque a veces os homenaxeados das letras galegas son como idealizacións, un escritor, unha escritora, e son persoas de carne e oso que son moi parecidos a nós, pero que dedicaron a súa vida pois a unha causa e algo tan fermoso como a expresarse. Bueno, eu teño que decir que para as persoas que a coñecíamos se fai super raro ver a Begoña nos cartéis, nos autobuses. É como unha sensación moi extraña, porque sempre os homenaxeados das letras galegas son persoas que faleceron ou que non coñecemos, pero coñecer a alguén que forma parte do teu mundo, que te tomas aí algo con... e de repente vela aí, é unha sensación moi agridoce. Porque por outro lado dices, que pena que non este aquí, porque estaba escribindo outros 2 libros, ademais, como que pena non... Me alegro que a celebremos. Non poder aproveitar a máis, non? Sí. E unha cousa que vos vou a decir, a esta clase miña que vos unistedes moito, Begoña era unha persona que sempre, como explico, como que defendía moito a unidade, como que as persoas nos temos que unir para conseguir as cousas. Que temos que... ela acreditaba que o mundo pode ser mellor, que outro mundo pode ser posible. E sabedes que pensaba que para conseguilo o que temos que empezar é por nós, por estar unidos, como este grupo precioso de nenos e nenas que vin como saían aquí de infantil e os vexo logo no verán, que quedan para ir á praia e que estou seguro que vades facer cousas estupendas xuntos. E se vos convertides en escritores, mellor que mellor, escritoras. Por suposto. Bueno, pois moitas gracias, Sara. Cando vamos a facer outra festa na finca de Alex? Pois eu espero vir este verán, así que se queredes... Oye, e sei que saliron aí algunhas cancións sobre Begoña, témola que aprender. Escoitastedes algunha canción desas xa? Sí. Pois este verán vamos a cantar allí, vamos facer un karaoke adicado a Begoña, na finca túa, Alex. Collemos e facemos un karaoke de cancións de Begoña. Mira, teño vos que contar. Este domingo é o Día das Letras Galegas, vale? Se van a facer moita festa en Santiago, hai unha manifestación, non sei. Fala de galego, vale? Eu cheguei aquí, eu estive tan orgullosa da miña clase de que falabades galego. Fala de galego. Fala de galego, fala de castelán, fala de alemán, fala de bielorruso, me da igual, pero fala de galego, que aparte aquí na illa tendes un galego que eu ainda falo a veces aló, digo, non me acordín, ou eu que sei, cousas así. Fala de galego, por favor. E outra cousa, hai unha festa na Quintana o domingo con música, se queredes ir, se vos levan, hai unha festa onde vai haber moitos grupos actuando, nada. Eu vos digo, se vos lo conto, se queredes vir por Santiago a celebrar as letras galegas, se non por aquí, pero celebrade todo o ano falando galego, a que sí? Sí, vamos a falar galego.
Por favor, Sí. vou a vir todos os anos e mirar se falades galego. O 17 aí facervos un exame. Podenos poder ir a Santiago, podes ti vir a Arousa. Mira, eu hei de vir moitas máis veces. Este ano non puden vir antes, a verdade, porque estaba empezando nun sitio e por máis circunstancias, pero hei de vir moito. Pero tendes que vir tamén vos por ali, vale? Eu vos convidar ao meu cole novo cando xa poda mandar un pouco eu ali. Bueno, pues lle damos as gracias a Sara. Ahora vamos a disfrutar dela así en off the record, sin tanta radio nin grabación. Así que lle damos un aplauso moi grande a Sara. E que veña moitas máis veces, verdad? Bueno, decimos adeus á radio. Decidille adeus. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por